Os entroidos máis senlleiros da provincia están a piques de celebrarse. O entroido ribeirao e o oso de Salcedo encherán de tradición as parroquias de Santiago da Riba Enchantada e en Salcedo, na Pobra do Brollón. En ambas as dúas citas colabora a Deputación de Lugo. Intentamos dinamizar pois, con estes entroidos a economía e o turismo da provincia, non? Creo que cada vez teñen máis repercusión, tanto a nivel local como galego e incluso nacional, e o que queremos pois, é poñer en valor pois, estes carnavales, xa digo, con a tradición ancestral. En Santiago da Riba, volantes e maragatos sairán un ano máis a protexer as colleitas dos veciños o 17 e 24 de febreiro e 4 e 5 de marzo. Unha honra para todos os que participan da celebración. Sí, para todos os que poñen os campanillas, é o que queremos. Ser volante e ao día de mañá poder levar o pucho grande, poder levar o cinto grande. O 4 de marzo será tamén a quenda do oso de Salcedo, que sairá do seu refuxo acompañado dos seus criados para tinguir de cinza, barro e carbón a todos os visitantes. Unha cita que atrae a miles de persoas e que ten repercusión mundial. Hoxe, pois, o oso é unha figura a nivel xa non só galego, incluso traspasa as fronteiras e, como gran orgullo, temos que decir que se atopa no Museo de Binche, en Bélgica, que é un museo máis importante do mundo da mascarada e do carnaval. Os entroidos son algunhas das celebracións que este ano centran a campaña Lugo Cambia, que se presentou oficialmente en Fitur para promover Lugo a través das súas festas.